Ola, rapazas e rapaces. Hoxe veño a contarvos algo moi importante para Ponteareas. Trátase dunha moción que levamos ao noso concello. Na nosa vila, tanto a recollida de lixos como a limpeza de rúas está en mans da empresa privada chamada FCC, a cal está sancionado co pago de 40 millóns de euros e a prohibición de contratar coas administracións públicas. Mais, por estar recorrida, aínda non ten carácter firme, do mesmo xeito que negan sistematicamente melloras laborais e salariais para os seus traballadores, alardean de beneficios millonarios. Sí, millóns. En 2021 foron 315 millóns de euros e en 2022 580 millóns de euros. Porén, procuramos mudar a situación cara a un servicio público no canto do privatizado. Remítovos ao vídeo de municipalización no que o explicamos polo miúdo. Que cal foi a resolución desta moción? Oh, sorpresa, foi rexeitada. A ninguén colle desprevisto que a extrema dereita e a dereita voten en contra dos servizos públicos. Agora ben, hai outras forzas que se din ser de esquerdas e logo votan en contra da municipalización de servizos. Quizás o socialismo e o nacionalismo non están tan vencellados como moitos consideran. Isto non só é unha idea, isto é algo que queremos levar a cabo. Nós presentámonos cun programa publicado na nosa web e ese é o noso compromiso. Sabedes cando se vai municipalizar este servizo? Cando goberne Ponteareas en Común. Porque para gobernar con Ponteareas en Común, unha das condicións vai ser municipalizar servizos. Neste caso, representaría o primeiro paso para que Ponteareas sexa máis limpa e eficiente.